Habemus Papam. Incominciamo questo cammino, vescovo e popolo, questo cammino della Chiesa di Roma, che è quella che presiede nella carità tutte le chiese, un cammino di fratellanza, d'amore, di fiducia fra noi. Preghiamo sempre per noi, l'uno per l'altro, preghiamo per tutto il mondo, perché ci sia una grande fratellanza. Buonanotte e buon riposo. Moi boas noites, señoras e señores. Xa saben, habemus papam. Temos novo xefe da Igrexa Católica, trátase de Jorge Mario Bergoglio, e a partir de agora todos o coñeceremos co nome de Francisco I. No segundo día do cónclave, quizáis antes do previsto, a maioría dos cardenais deronlle o seu apoio ao arcebispo de Bos Aires. Nos próximos 60 minutos tentaremos recoller toda a información que se foi xerando desde pouco despois das 8 desta tarde, cando o cardeal protodiácono saiu ao balcón de San Pedro e anunciou ao mundo o nome do novo pontífice. Para analizar toda esta información contamos hoxe con tres convidados de excepción que paso a presentar. Salvador Domato, boas noites. Gracias por acompañarnos. Salvador Domato é actual director do Arquivo Diocesano de Santiago, licenciado en Teoloxía, un home de recoñecida e dilatada experiencia na Igrexa española. Marcelino Agís, boas noites, gracias por acompañarnos tamén, é catedrático de Filosofía na Universidade de Santiago de Compostela e profesor tamén no Instituto Teolóxico Compostelán. Francisco Durán, vicerreitor da Universidade de Santiago de Compostela e doutor en Xeografía. Boas noites. Moitas gracias por acompañarnos. Me gustaría que nos desen unha primeira valoración rápida, unha primeira impresión do que pensaron, do que sentiron cando o protodiácono anunciou desde a Praza de San Pedro a todo o mundo o nome do novo Papa. Don Salvador, por comenzar por a miña esquerda. Nesto da Iglesia imos de sorpresa en sorpresa, porque tivemos a sorpresa de Bieito XVI e agora temos a sorpresa do Papa Francisco, do Papa Bergoglio, que non era papábile, polo tanto, polo menos eu non sentira nunca. Eso quere decir a meu modo de ver, é así inmediatamente, que a Iglesia, como todas as cousas de Deus, son imprevisibles. Marcelino. Sí, coincido nesta primeira apreciación. O vento do Espírito soa con plena liberdade, pero en segundo lugar eu salientaría, vendo sobre todo as súas primeiras palabras e os seus xestos, pois a sinxeleza que desprende a figura do noso novo Papa Francisco I e tamén a espiritualidade por esa apelación á oración, primeiro lembrándose do Papa emérito Bieito XVI e despois pedindo que pregasen por él os fieis que estaban congregados na Praza de San Pedro. Polo tanto, é un home espiritual e vai ser, ademais de ser curiosamente o primeiro religioso xesuita que é Papa, pois xa o amosou con esos xestos iniciais. Francisco Durán, cal foi esa primeira impresión? Sorpresa, como acaban de decir, totalmente, pero da sorpresa alegría porque hai unha serie de elementos que creo que apuntan a esperanza. Latinoamérica, compañía de Xesús. Como ben decía Marcelino, a oración desde ese primeiro momento, pero detrás desa oración tamén virán as obras. E o que se pode coñecer dele é un home moi preocupado, con unha gran sensibilidade social, e como educador que sou tamén un home, froito da compañía, tamén profundamente preocupado pola educación. Logo seguiremos falando máis polo miúdo da nova figura deste novo Papa Francisco I. Agora podemos ir, creo, ata Roma, onde está a nosa compañeira Maite Teijido, a que me gustaría evidentemente preguntarlle como se viviu ese momento xa histórico e como está agora esa Praza de San Pedro. Maite, adiante.
Pois moi boas noites, foi un momento evidentemente de euforia total. A fumata branca saía ás 7:05 da tarde e nese momento había na praza congregadas milleiros de persoas. Despois foron chegando aínda máis, atrévome a dicir que había varios milleiros de persoas na praza de San Pedro do Vaticano e nos seus arredores, tamén na vía da Conciliazione. Foi un momento absolutamente emocionante, sobre todo porque había moita xente de Latinoamérica, había moita xente que esperaba para esta ocasión un papa latinoamericano e eles especialmente foron os que fixeron máis balbordo. Houbo nun primeiro momento certas caras de sorpresa. Efectivamente, tal e como comentábades no plató, o nome non era dos que soaba, non se contaba que puidera ser el, pero agora a medida que van pasando as horas, a medida que van pasando os minutos, pois bueno, van encaixando máis pezas. Eu, se vos parece, gustaríame presentarvos a unha das persoas que tivo o tremendo honor, a tremenda sorte de estar na praza no momento no que houbo fumata blanca e no que saeu o Papa ao balcón, o novo Papa ao balcón. Ele é Óscar Valado, un sacerdote galego de Vigo que está aquí en Roma e que un día máis nos acompaña neste programa especial. Óscar, como foi ese momento? Ti mellor que ninguén non lo podes contar. Bueno, antes de nada, boas noites. Pois un momento emocionante, sen dúbida un dos momentos máis importantes tamén da miña vida, non? Foi incrible, sobre todo porque os que levamos tempo ali desde as 4:30 da tarde esperando pois que esa fumata branca. Cando escoitamos o cardeal que anunciou o Papa e dixo o nome, toda a plaza dixo "Oh!", unha exclamación increíble. En ese momento ni sequera puidemos escoitar ben cal fora o nome escollido, Francisco, non? Entón, claro, quedamos todos pois sorprendidísimos e hasta que algún informou, porque estaba escoitando a radio, informou de cal era o nome, pois empezamos a gritar todos "Francisco, Francisco". Foi un momento increíble, sen dúbida. Óscar, agardabas que a fumata branca fora esta tarde ou agardabas que se fixera esperar máis o pontífice? Non, eu penso que, como case todos os romanos, pensábamos que era hoxe. A última, no 2005, tamén fora o día seguinte de comenzar o cónclave. Esta era, se non me equivoco, a quinta votación. Entón sí que esperábamos un pouco, despois de tantos días de congregacións, xa máis ou menos estaba perfilado o candidato. O que non se sabía era este, porque todas as conxeturas iban por outros camiños, non? E ti que seguiche moi de preto con clave, porque sei ademais que nas redes sociais fuche moi activo e estuveche informando sobre todo o que sucedía. A que crees que responde esta sorpresa? É dicir, como é posible que todos os que en teoría eran favoritos non resultaran elexidos? Eu penso que, aínda dentro da sorpresa que é moita, creo que existe certa continuidade, non? Porque no 2005 sí que Bergoglio era un dos candidatos, sí que por certas filtracións se sabe que el dixo non, que facedes, votade a quen tedes que votar, non? No sentido de que era consciente que estaba dentro deses elixidos, pero tamén sabía que había outro que estaba moito máis preparado nese momento, sobre todo para facer o que fixo, que foi Benedicto XVI, Joseph Ratzinger. E agora, pois quen sabe, o mellor os cardeais dixeron, bueno, en aquel momento demos paso a Joseph Ratzinger, o gran Benedicto XVI, e agora, pois, era o momento de Bergoglio. E despois desa sorpresa inicial, profundizando un pouco no currículum do cardeal Bergoglio, do xa Papa Francisco I, que destacarías do seu perfil, Óscar? Pois sobre todo a súa sencillez, non? Sorprendeunos a todos. Eu, cando mirei, digo, pero por que está tan serio? Parecía infartado da emoción, non? Como en estado de shock. Pero despois, cando agarrou o micro, pois esa espontaneidade, incluso esa broma que fixo bueno, os cardais foron a buscar de moi lonxe, non? Sobre todo a sencillez e a humildade que mostrou falando o seu povo, o povo de Roma, a súa diócese, logo tamén rompendo un pouco o protocolo esperado, cando despois da bendición que Monseñor Marinho invitaba a sair do balcón, el dixo non, pedindo outra vez o micro. Foi nese momento no que repetiu as palabras que no seu momento dixera Xoán 23, aquelas fermosas palabras de bona noite, bon riposo, non? Boas noites e que descansedes.
Importante tamén o feito de que sexa un papa latinoamericano, non o digo eu, destacou esta mesma tarde para os micrófonos da Televisión de Galicia o voceiro xunto do Vaticano, José María Gil Navarro, dixo que era importante que un papa de lingua hispana, de lingua española, puidese chegar a todo o mundo. Escoitamos as súas palabras. Que ha sido una bendición de Dios y los católicos de lengua española estamos especialmente contentos, y sobre todo los de América Latina, porque un hijo de esas tierras, aunque la Iglesia es universal y él es el obispo de Roma y hoy se ha dirigido especialmente a su nueva diócesis que es Roma, pero estamos muy orgullosos, muy contentos de que esta porción de la Iglesia, que es la que habla y reza en español, pues vea a un pastor nacido de ella en la sede de Pedro. Parece ser que el día de San José será el inicio del pontificado, con la misa a las 9:30 de la mañana, el jueves a las 5 de la tarde, o sea, mañana tiene una misa con los cardenales, el sábado hay previsto una audiencia con los periodistas, o sea, que es un gesto del Santo Padre. El domingo presidirá el Ángelus desde me imagino que desde la ventana ya del esto, o sí, presidirá el Ángelus en la Plaza de San Pedro, y el martes, día de San José, tenemos pues la misa del inicio del pontificado del nuevo Papa Francisco I. Ben, pois quedamos polo tanto con esa axenda. Mañá o novo Papa Francisco I oficiará xa a súa primeira misa con todos os cardeais. Tamén visitará a Virxe pola mañá, e xa saben, o próximo martes, o día 19, o día de San Xosé, será o día no que tomará, digamos, posesión do seu pontificado, no que iniciará o seu pontificado. O seu grande baño de multitudes será o mércores seguinte, o día 20, porque aí terá a súa primeira audiencia pública, e estou absolutamente segura de que a praza de San Pedro do Vaticano estará chea. Despedimos esta conexión desde Roma, dándolle moitas gracias a Óscar Valado unha vez máis pola súa colaboración e agradecéndolle que un galego que estivo na praza nos contara a súa experiencia. Moitísimas gracias a vos e un saludo para toda Galicia. Pois moitísimas gracias, Maite, e tamén a Óscar Valado, ese sacerdote galego que se convertiu estes días nun colaborador de excepción para a Televisión de Galicia. Ben, se lles parece, antes de comentar todos estes aspectos e claves desta nova elección, parece máis sensato coñecer primeiro os datos biográficos máis importantes de Jorge Mario Bergoglio, Francisco I. Jorge Mario Bergoglio naceu en Bos Aires o 17 de decembro de 1936 no seo dun matrimonio de italianos. Medra na capital argentina, onde fai a súa carreira académica. Diplómase en técnico químico, pero elixe o camiño do sacerdocio. Comeza o noviciado na Compañía de Xesús, ordéase en 1969. Nese mesmo ano trasládase a España para o seu probandato na Universidade de Alcalá de Henares. Foi nomeado obispo en 1992 e arcebispo 5 anos máis tarde. Xoán Paulo II elevou a cardeal en 2001. En 6 años pasó de ser un sacerdote en una provincia, en un convento de una provincia, en 6 años pasó a ser arzobispo de Buenos Aires y futuro cardenal primado de la Argentina. O sea, ha sido una carrera, la de Bergoglio, meteórica. Foi presidente da Conferencia Episcopal Argentina por 2 veces. No seu país é ben coñecido polos seus enfrontamentos co matrimonio Kirchner, entre outros motivos, polas unións de parellas do mesmo sexo. Dindel que é ortodoxo no dogma, pero situaríase nunha corrente moderada dentro da Igrexa Católica. Es un obispo moderado que, digamos, yo creo que tiene una visión digamos, bastante moderna de la Iglesia. Chega Papa con 76 anos, pero xa puido ser no anterior conclave. Segundo a rumor da Xe Vaticana, foi un dos candidatos que máis forza tiñan fronte á candidatura de Bieito XVI. Ben, pois xa sabemos algo máis de Jorge Mario Bergoglio, Francisco I. Os xornalistas a veces xogamos con clichés, esa é a verdade. É dicir, se é un papa conservador, se é progresista. Como lles parece a vostedes que este novo papa, sobre todo tendo en conta que é un cardeal que non é descoñecido, é dicir, ten unha trayectoria ampla na Igrexa Católica e fundamentalmente ou basicamente na Igrexa Americana, non? Bueno, eu creo que poucas veces se reúnen nunha mesma persona perfiles tan complementarios. Antes falábamos nos datos para presentar o seu perfil, a súa figura, falábamos desde logo que proviña de América, da Argentina, pero que por eso tamén forma parte da gran comunidade hispanoamericana.
e ao mesmo tempo ten unha vinculación moi importante con España pola súa formación, tamén con Italia. Os seus pais son italianos, polo tanto non é só que se formase en Roma como moitos sacerdotes, moitos bispos e cardenales, sino que foi unha cidade a que estivo vinculado e a que segue vinculado porque formaba parte de varias congregacións. E por outra parte, pois coñece Alemania, en fin, que eu creo que é un pouco o Papa desta globalización que é o signo dos nosos tempos, que representa a unha gran comunidade de crentes, non falo só dos crentes de Latinoamérica ou de Hispanoamérica, sino que a catolicidade que expresa a religión cristián pois está de alguna forma simbolizada nesta figura que é casi universal. E por outra parte, pois efectivamente decías que si era moderado ou que si era... Bueno, son efectivamente tópicos, pero lembrarás e lembrarán todos os espectadores que se decía de Bieito XVI que era un papa conservador. Leendo as súas encíclicas, creo que calquera que lle dedicase o tempo necesario comprobaría que foi un papa absolutamente valiente, que falou moi claro, que censurou, por exemplo, os excesos do capitalismo en algunha das súas encíclicas, en fin, que de conservador nada, é dicir que son clixés que nos poden servir. En todo caso, sí que demostrou pola súa trayectoria no seu país, en Buenos Aires, en Argentina, en momentos moi delicados, que se supo manter fiel á Igrexa, que é o máis importante. Aludo fundamentalmente ao período da dictadura e aludo tamén os mandatos do matrimonio Kirchner. Francisco. Pois, vamos a ver, a miña impresión en estes momentos é que é un home moderado, decir moderado, como decía Marcelino, ser fiel á tradición. Foi un home fiel á tradición, é un home fiel á tradición. Pero tamén é un home que simplemente o que puiden coñecer en algún momento que estive en Argentina, o que puiden hoxe ir escoitando desde que sabemos que temos a Francisco I hasta agora, creo que un home que é tremendamente comprometido con unha realidade social que temos nos países latinoamericanos, en particular coa realidade social da Argentina e da gran cidade metropolitana de Buenos Aires. É un home preocupado enormemente por analizar pero constructiva e criticar pero constructivamente a realidade imperante en aquel país. É un home que tivo o valor de salir en determinados momentos para criticar actuacións políticas, pero tamén é un home que lanzou bastantes berros cara a situación social e o capitalismo exacerbado que estamos a vivir. Ese capitalismo descarnado que en algún momento fixo público, incluso recentemente, na última carta para a Cuaresma deste ano, facía chamamento a ese feito. A preocupación que tiña pola situación social e, sobre todo, tamén outro elemento, a preocupación polos xóvenes. Nos Salvador leía así aceleradamente nestas portadas de internet dos xornais que o novo Papa é un home dogmático. E pregunto, que un Papa pode non ser dogmático? Sospeito que o Papa ten que defender os dogmas e os dogmas católicos. Se nese sentido é un Papa dogmático, pois é un Papa dogmático, evidentemente. Pero estamos nesa dinámica, a pregunta a que vostede aludía antes, non? A dinámica conservador progresista, que eu non quero entrar nela, e menos diante de un catedrático de filosofía como o profesor Gis. Polo tanto, unha persona que está, como é o caso, porque teño que decir que tiña poucas referencias do cardeal Bergoglio, unha persona que está, no seu caso, sendo testigo do Evangelio, dentro das dificultades en que tuvo que vivir nun momento determinado, etc., está onde debe estar. E está facendo o que ten que facer. Porque se un obispo non defende aos pobres, aos marxinados, aos desasistidos desta vida, a quen vai a defender? Esta é a cuestión, non? Por lo tanto, esos criterios de modernista, non modernista, conservador, progresista, non son criterios válidos, a meu modo de ver. Quixera decir unha cousa antes de que a esqueza. Eu estou moi contento de que o novo Papa sea un latinoamericano, pero, se se me permite, con un certo xovinismo, barrendo para casa, porque claro, este é un resultado da labor evangelizadora de España en América. Xa era hora de que o chamado continente católico e continente da esperanza tivera un fillo dese continente que fora o servidor na Iglesia Católica. Por lo tanto,
en fin, abro unha veta, si se me permite, na que me gustaría afondar, porque creo que é importante. Bueno, nos encantaría ter hoxe tamén aquí arcebispos galegos, pero cando menos sí que podemos coñecer as opinións que teñen sobre o novo Papa. Comezamos co arcebispo de Santiago de Compostela, don Xulián Barrio, a quen escoitamos xa falar deste novo Papa Francisco I. Yo me imaginaba que, claro, un cardenal de Buenos Aires recibirme un sábado, que iba a ser muy complicado. Bueno, pues tengo que decirle que a mí me impresionó, efectivamente, me dijo, venga usted a las 8:30 de la mañana. Allí estaba él abriéndome la puerta. Tenemos que subrayar, es un papa jesuita, es un papa que ha tomado por nombre Francisco y es un papa que nos viene de Hispanoamérica. Son realidades que sin duda alguna pues nos pueden también a nosotros ofrecer pues como ese horizonte de preocupaciones que en estos momentos la Iglesia está viviendo. Don Xulián Barrio estará mañá novos días e nos contará seguro máis cousas do novo Papa. O bispo de Ourense, Leonardo Lemos, dixo quedar moi contento e sorprendido coa elección do novo Papa. Agarda que Francisco I continúe co proxecto de nova evangelización iniciado polos seus antecesores. É de esperar, evidentemente, que se continúe nesa laboura tan importante que é a nova evangelización. Vindo de Latinoamérica, en concreto de Argentina, conoce moi ben toda esa realidade do continente da esperanza, que xunto con África son aqueles continentes que xa falaba Xoan Paulo II e tamén Bieito XVI, de que son os continentes da esperanza, non? Penso que as cousas irán por aí, non? Ben, escoitados os dous bispos, creo que as súas declaracións, impresións son complementarias, non? De todo o que estábamos comentando, sobre todo esa anécdota que contaba don Xulián, desa cercanía, non? De ir a recibilo, de estar con él, pois creo que hora e media, en canto yo pediu, non? Sí, e tamén eu salientaría quizás o feito de que a evangelización nestes momentos chega de América, así como en tempos, decía don Salvador do Mato, pois foron os españois os que evangelizaron América, nestes momentos ven de América. Eu salientaría isto porque Europa nestes tempos, e xa no século XX, pois foi un continente que deixou apagar de algún xeito a luz da fe. Mais, empezou o século XX un pouco con ese concepto filosófico da morte de Deus, que ao cabo resultou ser máis ben a morte do home, a desestruturación do xuxeto, a perda da nosa identidade, en fin, que tamén decía o Papa Bieito XVI na súa homilía na Praza do Obradoiro, Deus non é o inimigo do home, e de alguna forma eu creo que esa idea a de ter un referente moral e unha nova evangelización para Europa será unha idea que probablemente, moi probablemente, estea entre os grandes obxectivos do papado de Francisco I, porque en efecto, así como Europa se convirteu nunha sociedade pois un pouco de volta de case todo, pero buscando América, pois é un referente neste sentido, é un exemplo tamén pola sinxeleza, pero pola firmeza da fe que están manifestando nestes momentos. A certo punto era lóxico, non? Que houvese un Papa americano, non sei se agora ou máis adiante, tendo en conta que o 42%, me parece, xa dos católicos están nese continente, e tendo en conta tamén pois que temos unhas citas importantes pois en Brasil, coa Xornada Mundial da Xuventude, que decir, bueno, pero a Xornada Mundial da Xuventude é unha cousa coyuntural neste momento, non? Eu creo máis ben que o que decía o profesor Agis é importante, porque Europa está agotada e cansada, e agotada e cansada no mundo religioso e no mundo da fe. Por lo tanto, unha especie de evento temos que chegounos de Latinoamérica, e fainos moita falta, porque repito, dame un pouco de pudor falar diante do profesor Agis, que sabe estas cousas e eu non sei, pero o sofisticado home do primeiro mundo está se non ten fame hai que facerlla fame de un pouco de aire fresco que nos refresque a nós interiormente, e nese sentido Latinoamérica, insisto, é continente da esperanza, efectivamente.
canto tempo vai soprar ese novo vento? Me refiro á idade do Papa, que era un asunto do que se falou moito e quizás sorprenda non tanto ou si a elección de Jorge Mario Bergoglio, sino tamén pues, que é un home de idade avanzada, son 76 anos, creo. Hombre, se acaba de empezar. Deixo que empece e xa veremos. Sí, evidentemente, pero se falaba da necesidade de un pontificado largo, de alguén que asumise con forza pues, as tarefas da Igrexa, que son moitas. Bueno, físicamente está moi ben, pero que a idade que ten quizás sorprenda un pouco de primeiras, ou non? Non sei. Bueno, a verdade é que cando Ortega y Gasset escribeu a teoría das xeracións, falaba de que con 65 anos xa nos apartábamos da vida activa e prácticamente éramos suxeitos pasivos na historia. Nas últimas décadas nos comprobamos que non nos 60, ni nos 70, ni nos 80, sino incluso con 90 anos, polo menos no mundo intelectual, no mundo das universidades, vemos que a persona é activa, intervén na sociedade e transforma a sociedade. Bueno, o Papa Bieito XVI tiña 86 ou a piques de cumprilos, polo tanto creo que falar en termos de idade nestes momentos é moi relativo, sobre todo porque as xeracións e a esperanza de vida e a actividade das persoas que teñen esa idade, 70, 80 anos, incluso 90, realmente mudou en moi poucas décadas, en 30, 40 anos, realmente é unha xeneración que está incorporada á sociedade que é moi activa. Non é un problema, entonces? Para mí nada, todo o contrario. Desvalorizar a idade para mí sí que é un problema. Si envellecemos, é o gran progreso social. Ter unha persona con 76 anos, creo que unha persona profundamente activa que pode seguir enchendo os seus anos de vida e xenerando vida ao seu alrededor. Tivemos experiencias previas, o Papa Bieito, o Papa Xaúl III, por exemplo, personas maiores que afrontaron grandes retos e que abriron camiños de futuro na Igrexa. Don Salvador quería apuntar algo máis. Sí, en este sentido, o Papa Xoán Paulo II escribiu as súas impresións sobre a Sistina cando a súa elección nun libriño pequeno, por certo, prologado por un desconocido que se chama Joseph Ratzinger. E eu busquei esta tarde e hai unha cousa en torno a isto que estamos falando donde Xoán Paulo II di, fíjese, dice él: la transparencia final y la luz, la transparencia de los hechos, la transparencia de las conciencias, e dirixíndose a Miguel Ángel polo xuicio final, dice: todo está descubierto y revelado ante sus ojos, é dicir, aos ollos do Cristo. Dice: y tú que penetras todo, indica, y él indicará. É dicir, acábasenos de indicar desde o eterno que, bueno, que 76 anos non son nada. Bueno, hai moitos retos por diante na Igrexa. O sucesor, Bieito XVI, ten por diante retos de fondo que van desde a renovación das estrategias evangelizadoras e comunicativas ata a necesidade de darlles resposta a temas de actualidade como a bioética. Outros asuntos pendentes son a reforma da Curia Romana ou a superación de algúns problemas de orde interna que xeraron certos escándalos. A evangelización no mundo moderno preséntase como un reto esencial. No Vaticano consideran que Europa atravesa unha crise de fe e unha progresiva laicización. En América é evidente a presenza crecente do movimento evangélico en algúns países. Asia e África continúan sendo un desafío cheo de posibilidades. Joseph Ratzinger creou un ministerio vaticano para a nova evangelización que deu algúns pasos significativos. O novo Papa enfrontarase ao reto de proxectar o evanxeo nunha sociedade secularizada dun xeito renovado, máis aló dos tópicos e en sintonía cos novos medios de comunicación. Bieito XVI tendeu pontes pro diálogo co xudaísmo e co mundo islámico. Os xudeus eximiunos da culpa na morte de Xesús. Co islamismo mantivo contactos a favor da paz en países como Irak ou o Líbano, pero criticou as variantes irracionais ou fundamentalistas desa relixión. No caso dos católicos ultraconservadores, seguidores de Monseñor Lefebvre, non se produciron avances sustanciais desde que foron excomungados. Son cuestións abertas pro futuro. O novo pontífice terá que responder tamén a asuntos sociais de calado como o matrimonio gay, o aborto, os métodos anticonceptivos, a eutanasia, tamén as investigacións con células NAI e a outros desafíos relacionados coa biotecnoloxía. Os analistas consideran que non haberá cambios significativos ante cuestións que tocan valores irrenunciables da Igrexa Católica. Outros temas xa en clave interna son o papel da muller na Igrexa ou o celibato eclesiástico.
En varios países a Igrexa Católica enfrontase a pedimentos de maior democracia interna. O reto consiste en manter a unidade, unha regra de Eurovaticana, e conciliala cunha pluralidade construtiva. Algunhas voces din que hai que evitar a falsa unanimidade e explorar posibilidades como un sínodo dos bispos deliberativo previsto no Concilio Vaticano II. Outros apostan por dar pasos reais da man de ortodoxos, protestantes e anglicanos na procura dunha unidade de base que se sitúe por enriba das diferenzas non superadas. Bieito XVI foi o primeiro papa que combateu con decisión o fenómeno da pederastia dentro da Igrexa. Sucedeu así con casos como o do fundador dos Legionarios de Cristo, Marcial Maciel, o de algunhas dióceses estadounidenses e o que afectou a Igrexa irlandesa, entre outros varios. O seu sucesor ten como reto erradicar definitivamente ese problema e pechar asuntos como Batilix. As filtracións de documentos realizadas polo mordomo papal Paolo Gabriele revelaron problemas de orde interna no Vaticano que demandan unha solución. Ben, son algúns dos retos que ten a Igrexa nos próximos anos, seguro que hai outros, pero bueno, a Igrexa sempre dá respostas. Outra cousa é que lles gusta a todo o mundo, pero bueno, contentar a todo o mundo sempre é difícil, non? Non sempre, algunhas veces os silencios non sei se son respostas ou son absolutamente silencios e clamorosos. En todo caso, a min abrumoume un pouco esa relación de retos para o novo Papa. Gustaría que houvese tamén unha parte de visión, que tamén é reto manter, por exemplo, a fe dos débiles, alimentar a esperanza. Esos tamén son retos. Revalorizar a fe dormida de tantos cristianos do primeiro mundo, de Europa, dos Estados Unidos de América. Falei de fe dormida, non de fe perdida. Volver novamente á idea de que Dios é absolutamente necesario, e como decía o profesor citando a Bieito XVI, non é enemigo do home. Pero, en fin, podemos falar de todo, porque os problemas que aí aludía son graves, algún deles moi ben enfocados. Perdón por decir moi ben, que non son eu quen para decir que o Papa o fai moi ben, pero ben enfocados por Benedicto XVI, non? Por tanto, non sei. Sí, fundamentalmente eu creo que son dous grandes desafíos ou dous grandes retos, o que ten que ver coa propia cohesión interna da Igrexa, porque a Igrexa nestes momentos son moitos millóns de almas en todo o mundo e, polo tanto, pois hai o desafío permanente da cohesión, de manter de alguna forma a fidelidade aos principios, pero tamén ser capaz dese diálogo interreligioso, do ecumenismo, é dicir, dentro e fora, e sobre todo tendo en conta que o Papa é un referente moral. O vimos todos estes días con motivo da elección. Creo que persoas crentes e non crentes estaban pendientes do resultado da elección, querían estar informados, e de alguna forma, incluso, insisto, para os non crentes é un referente moral, e nun tempo no que xustamente pois, quizáis carecemos de exemplaridade desde o punto de vista moral, isto é moi importante. E por último, eu diría que esa fidelidade aos principios, que son tamén non só os principios dunha religión, sino os principios de toda unha cultura que é a cultura occidental. A religión cristiana foi quen de moi pronto na historia demostrar que os homes son irmáns, que debe prevalecer o amor á concordia frente á violencia ou ao enfrentamento, que non debemos facer distingos estranxeiros, escravos, libres. É dicir que a veces pensamos que todo se inventou coa ilustración e coa igualdade e fraternidade, pero todo eso arranca desde logo do cristianismo, que alén de ser unha religión é tamén unha cultura, a nosa cultura. Por eso eu creo que é un referente permanente para a humanidade nestes momentos. Un deses novos retos, que xa é bello, porque, como decía don Salvador, xa estaba ben apuntado e ben dirixido por Bieito XVI, o da nova evangelización, para que creou incluso un novo dicasterio. A mí me chama a atención personalmente que un dos primeiros actos do Papa vai a ser ese encontro con xornalistas. Que pode marcar precisamente unha liña nese sentido, non? De ter en conta o valor da comunicación e a capacidade que ten de chegar
a moita máis xente hoxe en día e darlle, digamos, uns alicerces a esa nova evangelización, non? No mundo global non podíamos menos esperar que fora un home que estivera en contacto directo cos medios de comunicación. Comunicación e información son fundamentais hoxe en día, sin eles non podemos vivir, e sabemos que hoxe en día a comprensión do espacio e tempo a través dos medios de comunicación favorece para chegar de inmediato a todo o orbe, a todo o planeta, a diferencia do que acontecía hai anos. Creo, e aquí apuntaba no Salvador, tanto como o profesor Agís, esa nova evangelización coa que se vai a enfrentar, que ten que seguir apuntalando os pasos dados por papas predecesores, por esos camiños abertos por o Beato Pablo II, por o propio Bieito XVI. Creo que é un home que trae unha experiencia tremendamente rica. Si trasladamos esa Europa cristiá, esos principios, esos valores de sociedade cristiá, a traspasamos a América, xerminou en América, medrou en América, pero tamén conservou en América algún desos principios desa religiosidade sencilla, trasladadas diferentes generacións por parte da familia, inda que moitas veces non madurara moito dentro do que é o proceso de fe, pero si a manteñen, quizás nós esa foi a que perdimos, eles a manteñen. É fillo, é a primeira xeneración dun matrimonio italiano na gran urbe metropolitana bonaerense. É un home que coñece un esforzo familiar, a inculturación nunha terra nova, unha sociedade intercultural, e iso pois quizás poda favorecer, como decía o profesor Agís, a relación con esa unidade que cristiá, pero inculturada en distintos territorios dentro da bella Europa, que se foron trasplantando nos distintos barrios da cidade de Buenos Aires, donde naceu el, inclusive o seu barrio, que é un barrio de traballadores, un barrio de esforzo, un barrio de clase media porteña. Un home que tamén estivo en contacto por esa propia realidade que é a sociedade argentina, que o abre multicultural, multiconfesional, que o abre a distintas realidades. É un camiño que tamén nos abre esperanza, que nos abre ese camiño que tanto loitou e que tanto fortaleceu o Papa Bieito XVI, o ecumenismo. Creo que son realidades que coñece, que vive, que sinte, que percibe desde pequeno. Eso nos abre esperanza e nos abre hacia un futuro esperanzador, sen lugar a dúbidas. Don Salvador apuntaba algo. Sí, falando da experiencia do Cardenal Bergoglio, do Santo Pai Francisco I, eu teño unha dúbida que o mellor os meus colegas axudábanme, non? É dicir, a experiencia de Latinoamérica, que polo que sabemos é a de unha especie de florecimento das sectas, pode ser a mesma experiencia de Europa, donde o problema é o laicismo, non son as sectas, porque o problema en Europa tanto teñen os católicos como os protestantes en canto á pérdida de fe, etc. Non sei se sería un tema que merecería a pena. A min gustaríame que o comentásemos, se o noso presentador non lo permite, non? Sí, eu creo, desde o punto de vista da filosofía, que o home está buscando a súa situación característica na vida é de busca, non? E neste sentido, por eso decía antes que necesitamos referentes. Ás veces dá a impresión de que desatendemos a canle para comunicar a fe na que creemos e os seus valores e os seus principios, non? E neste sentido, pois ás veces aproveitanse con novas canles, con medios realmente sorprendentes, incluso desde o punto de vista da comunicación, pois sectas, religións, para transmitir, para atraer a fiéis, a crentes. Eu creo que frente ao tópico que a veces teño escoitado de que a Igrexa Católica é inmobilista, temos demostrado a través de documentos tan magníficos como algún dos documentos pastorais do Concilio Vaticano II, que por certo no outono pasado cumpriu 50 anos o seu arranque, non? Bueno, eses documentos demostraron que realmente a Igrexa non só non é inmobilista, sino que soubo afrontar os desafíos dos tempos. Concretamente eu aludo a un documento no que se plantea a situación do home na sociedade contemporánea. Bueno, se fósemos quen, non digo o Papa, nin os bispos, nin os sacerdotes, sino o conxunto da Igrexa, de comunicar o contido xa non só dos principios evangélicos, sino tamén dos documentos e do esforzo intelectual por estar cos tempos e iluminar os camiños do home, eu creo desde logo que terían bastante máis complicado
pois as sectas e sucedáneos deste tipo en captar pois a xente que froito desa necesidade de búsqueda, atopar sentido, mira e abre os ollos para realidades que a veces son pois unha simple trampa, non? E ese baleiro que cubren as sectas en algunhas partes do mundo o cubriría en Europa, como decía don Salvador, o laicismo excluinte? Bueno, eu creo que fundamentalmente en Europa a historia é ben distinta, non? Nos comenzamos co Renacemento no século XV un proceso de secularización, de separar a razón e a fe. Isto non se deu noutras religións do mundo, as religións orientais, a propia religión musulmana non ten esta separación razón e fe, e polo tanto preguntar se é bo ou se é malo a secularización da cultura europea ou da cultura occidental é casi tanto como preguntar se é bo ou se é malo que chova ou que faga sol. É unha realidade inevitable porque a nosa evolución cultural foi así. O que está claro é que os crentes formamos parte, por razóns históricas, do que foi o núcleo e a evolución da nosa cultura e, polo tanto, temos que ser testemunhas no mundo de hoxe. O mundo de hoxe, de alguna forma, é un reflexo do que nós mesmos fixemos. Ten unha faceta desde o punto de vista do coñecemento e da razón e ten outra faceta complementaria e en moitos sentidos idéntica desde o punto de vista da fe. Polo tanto, eu creo que deberíamos ser capaces de facer oír máis a nosa voz, ser testemunhas daquilo no que creemos, en definitiva. Moi ben. Creo que agora temos a posibilidade de facer unha conexión telefónica con Argentina, creo que con Santiago Cambas, e así que, como digan os compañeros de realización, efectivamente, con Santiago Camba, conselleiro da Embaixada de España e que fora tamén secretario xeral de Migración na Xunta. Santiago Camba, boas noites aquí en Galicia. Hola, boas noites, boas tardes en Buenos Aires. Pois moi boas tardes, moitísimas gracias por atendernos. Que nos pode contar un galego de como se está a vivir na Argentina esta elección do novo Papa, de Jorge Mario Bergoglio? Pois a verdade é que con moita ilusión, como saben vostedes, o povo argentino é un povo mayoritariamente, abrumadoramente católico, e a elección dunha persoa como Cardenal Bergoglio, pois para os argentinos eu creo que é importante, e sobre todo porque é unha persoa que chega moito ao povo, que conoce moi ben as necesidades dos católicos na Argentina. Eu creo que dos católicos do mundo, que ademais poden decir que creo que é amigo en certa medida de Galicia, porque é moi amigo do Cardenal Rouco Varela. Eu teño estado en varias ocasións co Cardenal Rouco Varela e con él, e incluso almorzado alguna vez, fallamos con dous, e sobre todo un home moi cercano, un home austero, un home de convicción firme, un home que conoce moi ben as necesidades e sobre todo un home moi cerca en un poco como argentino, donde hai tanta inmigración galega, decir que un fillo tamén de inmigrantes italianos que se acercaron a Argentina a los anos 20, los anos 30. En ese sentido, é un home educado na austeridade, é un home educado nunha familia de clase media, o pai era ferroviario e a nai era ama de casa, estudiou na escola pública. É un home, xa digo, moi cercano e de conviccións moi firmes, e que cando en algún momento tuvo que estar distante por certa situación na Argentina, tamén soupo estar e sobre todo soupo dar a cara por aquelas necesidades que tiñan os argentinos, e imagínome que en estos dos católicos de todo o mundo. Santiago Cambia, conselleiro da Embaixada de España na Argentina, moitísimas gracias por atendernos, boas noites, boas tardes ali na Argentina. Pois na Argentina vívese... Un saúdo moi forte. Un saúdo. Na Argentina vívese con alegría, como decía Santiago Camba, e moita ilusión, a elección do novo Papa. Iso nótase a pé de rúa. Argentina, levántate y anda. Y hoy Argentina se ha levantado. Gloria a ti, Señor Dios. Dios lo bendiga para que pueda guiar a este pueblo con sabiduría y con santidad. Más allá de que siga el cardenal Bergoglio, ¿no? Es decir, la presencia en la iglesia del Santo Padre, que es ciertamente el vicario de Cristo, el sucesor de Pedro,
pero cuánto más saber que es aquel que entre nosotros tan bien reflejaba la figura de padre, la figura de pastor. Me parece que es increíble estar viviendo esta época donde un papa argentino, yo creo que Bergoglio es un santo. Pois imos recoller máis reaccións na Argentina. Unha xornalista daquel país, do país do novo pontífice, asegura que o mundo debe estar contento da elección dun papa das características de Jorge Mario Bergoglio. No importa que sea argentino, que sea italiano, no importa de dónde sea, lo importante es que en el mundo hacía falta una personalidad como la de Bergoglio en la Iglesia Católica. No importa su nacionalidad, esto excede todo, desde ya que en la Argentina estamos muy contentos, pero hubiéramos estado igual de contentos si se hubiera tratado de una persona que tuviera las mismas características de Bergoglio y que fuera de otra nacionalidad. A nova da elección do novo Papa alterou, como supoñen, a rutina de prácticamente todos os medios de comunicación. En España, El País titulou na súa edición electrónica con dúas palabras, Papa Argentino. Nun dos seus destacados salienta que é o primeiro Papa hispanoamericano e tamén o primeiro xesuíta que accede ao pontificado. El Mundo titula Bergoglio será Francisco I e conta que no anterior conclave o daquela cardeal implorou que non o elixiran. O ABC salienta tamén a nacionalidade argentina do novo Papa, ademais da súa pertenza á orde dos xesuítas. A Voz de Galicia tamén se sumou na súa edición digital a unanimidade na prensa española sobre a principal nova do día. E se en algún lugar do mundo as redaccións botan fume é precisamente na Argentina. O principal rotativo do país abre cun titular no que o diario opta pola denominación italiana do novo Papa, Francesco I. En Italia, a República salienta que se trata do primeiro Papa hispanoamericano da historia. O francés Le Figaro e o británico The Guardian tamén levan a nova destacada nas súas edicións digitais. A pesar de ser unha das delegacións máis poderosas no conclave, os Estados Unidos son os máis modestos, polo menos tipográficamente. O New York Times limítase, como ven, a dar conta de que o fume branco saiu da Capela Sistina, anunciando a elección do novo Papa. O novo Papa, como saben, acaba de ser elixido nun dos procesos máis fermosos e tamén secretos do mundo. Elixiron pechados en conclave 115 cardeais, finalmente, cos seus votos. Os que podían votar eran os membros do Colexio Cardenalicio menores de 80 anos. Pero como estivo composto este conclave? Pois maioritariamente por europeos con predominio dos italianos. O novo pontífice foi elixido por 115 cardeais reunidos en conclave. En total son 207 os membros do Colexio Cardenalicio, pero só os 115 menores de 80 anos puideron entrar na Capela Sistina e decidir co seu voto sucesor de Bieito XVI. O resto xa non participou no conclave, ainda que si nas congregacións xerais, as reunións preparatorias do mesmo. Nada ten que ver a procedencia territorial dos cardeais coa proporción de cristiáns nas distintas rexións do mundo. Sen dúbida, Europa predomina sobre o resto, xa que achega 61 dos 115 cardeais electores, mentres, por exemplo, América Latina, que concentra o 42% dos crentes, ten só 19 purpurados con dereito a voto. De América do Norte proceden 14, 11 son africanos, 11 asiáticos e un de Oceanía. Sen dúbida é Italia, sede da Curia Romana, o país con maior número de electores. 28 dos purpurados que elixiron o novo Papa son italianos. Entre os europeos, despois de Italia e a moita distancia, sitúase Alemanha, con 6 electores, e España con 5. Fora de Europa, o país que chegou o maior número de electores é os Estados Unidos, con 11 purpurados con dereito a voto. Ben, víamos como Santiago Camba, o conselleiro da Baixada Española, comentaba que parece que o novo Papa tiña certa relación co cardeal Antonio María Rouco Varela. Non sei se don Salvador nos pode comentar algo disto, ou se o sabía, ou se el coñece personalmente o cardeal Bergoglio, o novo Papa. Bueno, sí, o cardenal Bergoglio saludei nunha vez, pero vamos, eso non é coñecer, é saludar. Non, evidentemente. En canto do cardenal Rouco non noi moi ben, pero... Me parecemos quitar eso. Sí. Como é sabido, eu fui 28 anos secretario do arzobispo Rouco e posteriormente do cardenal Rouco. E tiña preparado no meu tempo un viaxe a Argentina e a América en xeral que non se fixo. Despois de retornar eu de deixar de ser o seu secretario, sei que foi a Argentina, polo tanto non teño unha información directa.
dese encontro, claro. Sí. Viemos agora nesta reportaxe a composición do cónclave que elixiu o novo Papa. Hasta que punto pesan, por exemplo, pois as nacionalidades ou as posibles tendencias, non? É dicir, como se elixe realmente, porque moitas veces se fan especulacións, non? Sobre se hai loitas incluso entre, cheguei a escoitar estes días, non? Loitas entre cardenais como se foran especie de puxles, non? As cousas son así de tremendas ou son máis normais? Pois eu desde logo, a tenor dos resultados, creo que quedou demostrado que non influyen a cantidade de cardenais que haxa por países nin por continentes. Non, eu creo que normalmente xulgamos con parámetros políticos, casi, non? Políticos ou políticos e periodísticos, porque temos necesidade de información, pero tamén hai digamos un elemento que non é exactamente temporal neste tipo de elección, e polo tanto eu creo que non é froito de sumas e restas e moito menos de loitas de poder, etcétera, etcétera. Debemos desde logo salir dese tipo de dinámica. E por outra parte, no que se refiere a si foi unha sorpresa o feito de que non fora italiano, eu creo que desde logo que non. Puido ser unha sorpresa cando saliu elexido Xoán Paulo II, porque era polaco. Puido resultar tamén sorprendente que xa a continuación Bieito XVI fose alemán, outro papa non italiano. Creo que xa estamos bastante afeitos a que nun mundo que é auténticamente católico, no sentido de que é auténticamente universal, pois o espírito, como decía ao comenzo, sopla de direccións moi diversas, non? O importante, como salientaban algunhas das persoas que entrevistábamos, que entrevistábades e que tiñamos a oportunidade de escoitar, o importante son esos valores da sinxeleza que salientan e destacan distintas persoas que falan do Papa Francisco I, a súa austeridade, pero tamén a súa firmeza, porque o pouco que xa vamos coñecendo da súa personalidade, el estivo contra o políticamente correcto, é dicir, que se mantivo firme. Eu creo que é un valor nun mundo no que ás veces a inercia social pesa tanto, ou incluso a presión política, etcétera, que nos impide ser quen somos e decir o que pensamos, non? Parece que este Papa caracterízase por unha personalidade na que ten moi claro que hai que obedecer a Deus antes que aos homes, non? E é un valor que desde logo vai a ser tamén característico. Si seguiremos pensando en planos de peso, de volumen, seguiríamos tendo papas romanos. Roma, Italia, sigue mantendo o maior peso. Creo que isto é un principio a partir de Juan Pablo II, que temos a universalidade da Iglesia. Unha apertura, a Iglesia, pois, a pesar das distintas realidades, ten uns valores esenciais que se foron inculturando nos distintos territorios, pero a Iglesia é única. E a acción, como ben se decía aquí, a acción do Espírito está aí. E é un elemento que non podemos nunca perder de vista. Por eso, normalmente, non acertamos. Quizás, despois das reunións que mantiveron os cardenales en Roma, si hai elementos que poden axudarnos a entender o porqué sale este home. Este home demostrou, como decía o profesor Agís, firmeza, saber opoñer en determinado momento, saber clamar, saber ser voz, sin medo, sin temor, sin complexos. E esas voces síguense escoitando. Prova está que podemos ter un mundo laicista, haber un forte proceso de secularismo, pero a realidade é que a Iglesia sigue se escoitando. E este home foi escoitado, este home foi guía, e nestes momentos creo que seguirá a ser guía, e que nos abre un camiño amplísimo, un camiño enorme a esperanza e a ser guía, e a ser voz, porque necesidade é necesario. E máis en estes momentos de forte crise mundial, que haxa unha voz clara que nos fale, que nos interpele e que siga escribendo esos renglóns da historia e que nos axude a caminar conjuntamente. Hai un aspecto que me pareceu sorprendente durante estes días e me gustaría moitísimo coñecer a opinión de vostedes, non? É como un acto aparentemente, como decíamos, decía Marcelino, sinxelo, unha reunión de cardenais, deles pois 115 electores, outros non, que se mantén con absoluta discreción, con sentido da responsabilidade, na que realmente a única comunicación durante 2 días que hai é unha cheminea. Como pode concitar a atención e a expectación de todo o mundo?
chiedendo la benedizione per il suo vescovo. Polo dito, eu creo, non? Porque efectivamente a necesidade de ter referentes morales, a necesidade de ter referentes de fe e referentes de esperanza, etcétera, son vitales, están aí, e polo tanto concita, efectivamente, vamos, penso eu. E logo está, evidentemente, sempre o espírito, que o espírito sopra nos cardinales, pero tamén sopra nos os cristianos da pé, non? Que non somos cardinales, por suerte para nós neste momento. De calquera xeito, a Igrexa, e iso inevitablemente chama atención, a Igrexa mantén uns ritos, uns símbolos, unha liturxia, e, por suposto, vímolo na elección do Papa, pero en realidad, se o pensamos a modo, todo na nosa vida está bastante ritualizado e os símbolos forman unha parte esencial da nosa vida, non poderíamos vivir sin símbolos. Desde logo, cando se trata de falar de Deus e de falar con Deus, todas as religións, a nosa e todas as demais, diante dos límites da linguaxe humana, optan polo símbolo, optan polo rito e teñen formas litúrxicas peculiares. Desde logo, é extremadamente rica e extremadamente simbólica a propia liturxia, e eu creo que iso chama atención nun mundo que a veces tamén pensa que simplificando a dimensión simbólica da cultura que se é máis auténtico. Eu creo que non. O elemento protocolario ritual é importantísimo porque somos seres sociales e así externalizamos o noso modo de convivir de alguma maneira. Todos seguimos con moita atención este conclave. Un deles, polo que sabemos, foi o propio Bieito XVI, que estaba diante da televisión seguindo a información que había con gran expectación e rezando, non? En que papel queda agora Bieito XVI? Se levará con naturalidade, tal e como é previsible, quero decir, porque é unha situación estrana, non? Nova, non? Bueno, el xa anunciou previamente a elección de alguna forma a súa entrega e a súa colaboración máxima ao novo Papa, e eu creo que para Bieito XVI persoa tivo que resultar auténticamente emotivo e emocionante, como nos resultou a todos escoitar dos beizos do novo Papa unha lembranza, unha oración para él, non? Para Bieito XVI. Eu creo que eso foi un xesto. Houbo dous xestos, por unha parte pregar polo seu antecesor, e outro pedirlle a unha plaza de San Pedro absolutamente eufórica que guardase silencio para pregar uns minutos por él e polo seu labor ao fronte da barca de Pedro, non? Foron dous xestos moi importantes, de novo os símbolos e os xestos para calificar a personalidade e o facer dunha persona que está empezando na cabeza da Igrexa. Don Salvador, que lle parece? Como está ahora a situación e en que lugar queda Bieito XVI? Supoño que no que el dixo. No que el dixo, basicamente. Sufriendo e rezando. É dicir, noutro servicio á Iglesia. Pero a propósito do que dixo o profesor Asís, eu estaba me acordando de que é tremendo, non? Unha multitud pode en segundos, cando ten unha idea e cando ten un sentimento, poñerse a rezar. Estaba me acordando da JMJ de Madrid, nun momento determinado, despois dunha tormenta terrible, ás non sei que hora era da noite, 2 millóns de persoas puxéronse de rodillas e puxéronse a rezar diante do Santísimo con Benedicto XVI diante. E aquelo era un silencio que se escoitábase a voz do silencio. É curioso, non? É dicir, para encontrarse con Deus non hai fronteiras nunca. Ocurríase mentras escoitaba o profesor. Outra cosa chamativa é que é a alegría que se viu na Praza de San Pedro, o estampido da alegría, cando se soubo que había novo Papa, sen saber quen era. Non era tan importante a persoa ao final, sino o feito de que houvese Papa.
Poido ter un impudor. Pode ter vostede os impudores que se permita vostede mesmo. Porque esa mesma experiencia eu vivina directamente o día da elección de Bieito XVI. Exactamente igual que hoxe. É dicir, os coches que se paraban na calle, e a xente escapaba correndo para San Pedro, os autobuses, e a alegría de todos os que estábamos ali cando foi o anuncio. Exactamente, curioso, non? Porque pasaron 8 anos. Ben, perdón pola lembranza que... O sea, se repite, en todo caso, esa sensación. Curiosamente, sí. Muy bien. Bueno, as normas vaticanas para elixir novo Papa son moi claras e estritas, pero as que marcan os primeiros días do pontificado son, outra vez, moito máis imprecisas. Non hai nada escrito sobre o que fai o Papa desde a elección ata a ceremonia de toma de posesión, nin tampouco hai prazos establecidos para os primeiros pasos á fronte da Igrexa Católica. Non hai un calendario prefixado para o primeiro acto público do novo pontífice, a solemne cerimonia de proclamación como máximo dirixente da Igrexa Católica. Só é ser poucos días despois da elección no conclave de cardeais e normalmente celébrase na Praza de San Pedro. É unha eucaristía solemne na que o Papa é investido dos seus novos símbolos, o palio e o anel do pescador. O segundo acto é a toma de posesión como novo bispo de Roma, da Arquibasílica Patriarcal Lateranense, é dicir, da Catedral de Roma, primeira Igrexa Católica do mundo. Tamén terá que elixir o seu escudo de armas. Cada pontífice deseño o seu, aínda que todos teñen elementos comuns, como as chaves do ceo. Este escudo, que se dará a coñecer ao mundo a través do periódico Vaticano L'Osservatore, bordarase nas súas sotanas e gravarase nos anéis dos cardeais. Con el selará o novo Papa os escritos e encíclicas durante o seu pontificado. Dos 1.200 millóns de católicos que hai no mundo, preto da metade sitúanse en América Latina. Europa é outro berce do catolicismo, aínda que aquí só reside un de cada 4 católicos no mundo. Os membros da Igrexa triplicáronse no último século, pero se analizamos o mapa das últimas décadas, comprobamos unha baixada da fe en Europa, Oriente Próximo e América Latina, unha suba lixeira en Asia e un forte avance en África. A Igrexa Católica é unha das congregacións religiosas máis importantes do planeta. Os últimos datos facilitados polo Vaticano refírense ao ano 2010. Había preto de 1.200 millóns de católicos bautizados, o 17,5% da poboación mundial. Outros datos axudan a comprender o papel do catolicismo no mundo. Hai máis de 410.000 sacerdotes e as religiosas superan as 720.000. En Europa, un terzo da poboación é católica, cifra que en España se eleva ata o 73%. Aquí hai preto de 35 millóns de persoas bautizadas, aínda que nunha enquisa do Centro de Investigacións Sociolóxicas só algo máis da metade recoñecía participar nas celebracións religiosas. Preto da metade dos 1.200 millóns de católicos viven en América Latina. É considerado o continente da esperanza. Daí as continuas viaxes papais por unha nova evangelización fronte ao avance de sectas e a diminución de católicos, patente mesmo nos dous países onde teñen máis presenza, Brasil e México. A Igrexa Católica sabe que debe aproveitar o movemento misioneiro e o entusiasmo da xente nova que caracteriza este continente. En África as cifras falan por si soas. No último século pasou de menos do 1% ao 16% e supera xa os 173 millóns de católicos. Pero este aumento da fe vese ameazado pola invasión de predicadores evangélicos, por sectas e polo Islam, a outra gran religión en África. A súa poboación nova participa da fe, pero de xeito menos secularizado que en Europa. Por iso crecen as voces que piden sair ao encontro da xente. Nun continente dominado pola desigualdade e a injustiza social, a Igrexa quere asegurarse que a súa mensaxe de esperanza convence. Asia é a comunidade católica máis pequena, a pesar de que acolle o 60% da poboación mundial. Os católicos rondan os 100 millóns, tan só o 3% dos asiáticos e máis da mitade está en Filipinas. No resto do continente, a maior parte vive a súa fe na clandestinidade. Asia significa pluralismo xeográfico e político e diversidade de razas e linguas. Din que é o reto católico deste milenio, pero a tarefa non vai ser doada. No seu libro A luz do mundo, Ratzinger afirma que a Igrexa do futuro será durante un tempo unha igrexa de minorías. A algúns eclesiásticos non lles agrada oír isto. A outros dalles forza para seguir adiante, depositan a súa esperanza nunha igrexa misioneira que saiba conectar.
Ben, me gustaría agora que os nosos convidados deran pois unha última opinión sobre a Igrexa do futuro, a Igrexa que vai dirixir o novo Papa Francisco I, e me gustaría rescatar unha conferencia de Joseph Ratzinger, cando aínda non era ni sequera cardeal, do ano 1968, que vostedes seguramente coñecerán. Evidentemente é un extracto moi breve no que fala precisamente da Igrexa do futuro, e di: a Igrexa farase pequena, terá que empezar todo desde o principio, vaise presentar dun modo máis intenso que ata agora como a comunidade da libre vontade, a que eso se pode acceder a través dunha decisión. Cando Deus desapareza totalmente para os homes, experimentarán a súa absoluta e horrible pobreza, e entón descubrirán a pequena comunidade dos crentes como algo totalmente novo. Que lles parece e que lles suxire precisamente para esta Igrexa do futuro que gobernará Francisco I? Bueno, si o teño que decir en dúas palabras, dúas palabras con unha coda, e empezo pola coda. A coda é que ese informe que acabamos de escoitar pareceume como un pouco pesimista. En fin, sin entrar en máis matizacións. Para min a Iglesia do futuro fanna os mozos das Xornadas Mundiales da Xuventude. Non só porque eles son o futuro, sino porque os vellos crentes nos están dicindo que hai prioridades na súa vida que ao mellor nos xa estamos esquecendo, e sin embargo eles rescatan, sin entrar agora en valoracións de que como falábamos ao principio, de que si son conservadores ou non sei que. E última cousa, o futuro da Iglesia para min pareceme que está nas persoas que, buscando sempre a verdade, a fe e buscando a Dios, empezando polas monxas contemplativas e empezando polos contemplativos, buscan na oración os folgos para continuar vivindo, para continuar soñando, para continuar creendo, e son tantas que por eso decía, e remato realmente, que ese informe parece un pouco pesimista. Marcelino. Bueno, pois eu creo que nós temos a fortuna de ter en Galicia a meta dun camiño de peregrinación, o Camiño de Santiago, e aínda que somos novos, vimos que en pouco tempo pasaba de ser un fenómeno relativamente minoritario a ser un camiño percorrido por centos de milleiros de persoas. Claro, naturalmente nos anos santos multiplícase, pero xa mantén unha constante en todos os anos, sexan santos ou sexan anos ordinarios. Bueno, eu creo que isto é unha nova metáfora ou un novo símbolo de que o espírito e a espiritualidade está chamando as portas de moita xente, e son moitas as persoas que lle abren a porta a esa chamada, non? Eu creo que dá que pensar que nun mundo que antes calificamos como secularizado, un mundo donde parece que impera o laicismo, sin embargo, o noso Camiño de Santiago é un referente de que moitos crentes siguen buscando respostas a través desa mediación, e así chegan a tumba do apóstolo. Agardo que veña pronto, que veña xiña o Papa Francisco I a visitar Santiago, a España e a visitar Santiago. Francisco Durán, tócalle pechar esta quenda. Será por Francisco. Por Francisco. Vamos a ver, eu creo que a Igrexa do futuro, como decía don Salvador, son os mozos, pero a Iglesia do futuro a facemos todos. Estámola facendo hoxe en día, e creo, e algo que lle podemos aplicar ao Papa novo que temos, é fundamental, decía a oración, pero creo que tamén é fundamental o testimonio. O que acabamos de escoitar ao último momento, estou en contra dos porcentaxes, sea máis ou menos. A mí o que me interesa é que, de verdad, quen crea que sea libre para creer, que o asuma como don, que traballe libremente, que busque a verdade, pero que dé testimonio, que se entregue o máis sagrado que temos, que home. Traballar con él e para él, en favor da súa dignidade. Creo que ten que estar a Iglesia do futuro, estar ao servicio de perder o individualismo que tivemos durante estes anos, recuperar esa dimensión celebrativa, esa dimensión comunitaria. Creo que eso é fundamental, e ter que seguir relendo día a día como se fixo hasta ahora. Antes decíamos de mobilismo, nunca. Eclesia sempre reformanda, reler. Antes decía secularismo. Eu creo que a secularización, conseguir o mundo, estar no mundo é importante. O problema foi o secularismo. E ver que, como crecemos en esos territorios de cruz, África, Asia,
pois quizás esos valores que eles mantiveron a pesar da adversidade, que sexan capaces de chegar tamén a esta bella Europa. Quizás será o camino que todos temos que emprender. E por Francisco, sea Asís, sea Javier, pois aquelas voces de Asís, renueva mi casa, pois que resonen e que sexamos capaces de seguir renovando día a día entre todos e para todos esta iglesia. Francisco Durán, Marcelino Agís, don Salvador do Mato, moitísimas gracias aos tres, foi un placer e un luxo, sábenno, persoal e profesional telos aquí. Vou seguir o consello de don Salvador, botar un pouco de optimismo, marchar neste programa especial coas imaxes máis agradadas, coas do novo Papa. No segundo día do conclave, por fin saía fume branco da chimenea da Capilla Sixtina. Unha hora despois coñecemos o nome do novo sucesor de Pedro, Francisco I. Coas imaxes da súa proclamación rematamos. Grazas aos nosos convidados por acompañarnos e a todos vostedes pola atención que nos prestaron. Boa noite. Incominciamo questo cammino, vescovo e popolo. Questo cammino della Chiesa di Roma, che è quella che presiede nella carità a tutte le chiese. Un cammino di fratellanza, d'amore, di fiducia fra noi. Preghiamo